cidade de Ourense e así seguiremos traballando durante estes meses con boas novas. En primeiro lugar, falará Marcos Guide, que é un dos técnicos da propia Consellería de Infraestructuras por parte da Xunta de Galicia. Despois tomarei a palabra e despois fechará o acto a propia conselleira. Por suposto, calquer pregunta técnica referida ao proxecto tal, pois encantado despois, por suposto, de resolver. Toma a palabra Marcos Guide para explicar o que é o proxecto en sí, por favor. Gracias. Bo día a todos. Hoxe xa información pública as expropiacións da Senda de Reza. A Senda de Reza está englobada nos proxectos de sendas de Galicia na zona de Ourense, que engloba non só o Concello, senón a comarca e concellos limítrofes, e este é un plano xeral das 12 sendas que temos previsto proxectar. Nestas 12, bueno, vedes o conxunto, chega hasta concellos limítrofes. A Senda de Reza, que está na nosa estrada 402, na beira sur do río Miño. Pasamos un punto aquí, sabes? Que no hay en España, ¿no?